Cun encoro do Umia tinguido de verde, cun gabinete de crise posto en marcha no Concello de Caldas, o PSDG iniciou hoxe unha campaña de denuncia arredor do estado no que se atopa o embalse, no que un verán máis se detecta unha elevada presenza de cianobacterias. O líder dos socialistas galegos, de visita no propio encoro, aproveitou para denunciar a pasividade da Xunta na procura de solucións. Gonzalo Caballero tamén criticou que Feijóo nunca se achegase ata o embalse. Dende o mes de xullo hai unha situación de alerta polas cianobacterias que están no encoro do Umia e o Partido Popular nin está nin se lle espera. Moitas palabras, pouca xestión, nin tan siquiera o tacto de ter visitado ao alcalde de Caldas e o presidente da Xunta e a conselleira de Medio Ambiente estar aquí a pé do país cos problemas que teñen os veciños. Isto supón efectos económicos, efectos medioambientais, efectos sociais nas posibilidades de disfrute do río. O gabinete de crise constituído en Caldas e do que forman parte todos os partidos con representación no consistorio mantivo onte unha xuntanza. O alcalde da localidade salienta que a creación deste comité busca cadar por fin unha solución a un problema que leva máis de 12 anos afectando o encoro da Baxe. Esta vez dixemos xa que basta e bueno, como xa sabedes, estamos cun gabinete de crisis na que se sumaron todos os partidos con representación no Concello, e eu quero agradecer este xesto porque vai nos dar a forza suficiente para sacar este problema adiante. Anuncio tamén que vamos solicitar o amparo do Valedor do Pobo e outras medidas que irán crecendo porque esta vez non se vai a olvidar. E tanto o rexedor de Caldas como de Cunti solicitan a Xunta un encontro ao máis alto nivel. Aseguran que hai unha gran falta de información sobre a situación real do encoro. Nós a día de hoxe non temos ninguna información sobre únicamente a que hai nas páxinas web da Xunta sobre o estado da cianobacteria e bueno, nós independentemente de que non captamos agua directamente do encoro de Caldas, si temos afección sobre todo na cova do embalse, que é onde máis alto se encontra a cianobacteria e afecta unhas zonas de baño que pois no seu día eran utilizadas polos veciños e veciñas de Cuntis e Moraña. Polo de agora, a única xuntanza prevista terá lugar o vindeiro luns a instancias da delegación da Xunta en Pontevedra, un encontro que para os rexedores chega tarde e que non conta coa representación adecuada porque insisten, eles queren falar coa conselleira de Medio Ambiente e co de Sanidade. O gabinete de crise de Caldas, por certo, tamén acordou onte a celebración dun pleno monográfico extraordinario para o xoves da semana que ven, centrado en exclusiva na situación do río.